Ola a todos e todas, eu son Sara Eiras e hoxe teño aquí comigo ao programador deste festival, Xesús Silva. Ola, que tal? Hola, moi ben, encantado de estar aquí con vos. A primeira pregunta é como se sinte formar parte deste festival? Pois é unha sensación moi especial, sobre todo este ano, porque eu son veciño daqui de Ribeira, entón para mí é un orgullo poder programar e traer estes filmes a Ribeira para compartilos cos meus veciños. É a primeira vez que eres programador nun festival, por exemplo, deste? Non, este xa é a sétima edición da Mostra Mares do Fin do Mundo e dende o principio estiven traballando xunto co director Marcos Gallego para programar este festival, así como en outros festivais galegos os que tamén colaboro, internacionais, levo xa uns anos dedicándome a isto. E algún outro que asistir a este programador? Traballo tamén de festivais galegos no Festival Curtocircuito de Santiago, no que non traballo exclusivamente como programador, pero sí que colaboro na presentación de filmes e nos coloquios, como que vimos a facer agora. Tamén colaborei en algunha ocasión con unha sección no Festival de Venecia, e traballo habitualmente no mundo dos festivais de cine. Resultache difícil o teu traballo? Evidentemente non é un traballo difícil se comparamos con tantísimos outros. Para mí realmente é case un privilexio, evidentemente hai unha responsabilidade, hai un esforzo, hai moitas horas de visionado, de busca de material, de toma de decisións, pero ao final é un placer. A min encanta o cinema, disfruto moitísimo vendo cinema, aprendendo e logo compartindo as obras que penso que son importantes coa xente, que é ao final o traballo dun programador, conectar as obras, o cinema e os artistas, os cineastas co público. Que criterios elixiron para elixir as curtas? Pois, no caso da competición oficial de Mares do Fin do Mundo, para nós o máis importante son as historias que contan, que nos amosen realidades que descoñecemos, historias que pensamos que son importantes, independentemente dos medios ou da calidade técnica dos filmes, de que sexan cineastas con máis ou menos experiencia. Temos obras de todo o mundo, chegadas de todo o planeta, que tocan, que abordan os temas que máis nos interesan na mostra, os problemas que afectan a pesca artesanal no mundo, ao medio ambiente mariño, problemáticas relacionadas co cambio climático, coa contaminación dos mares. Esos son os temas que vertebran a mostra e que queremos que estén presentes na competición. Elixiu vostede os xurados? Pois o xurado, entre o Departamento de Programación e Dirección, escollemos os membros de xurados que pensamos que eran os máis axeitados para valorar estas obras. Estamos moi contentos de que aceptasen. Temos con nos Ángel Sánchez, que é director de Playdoc, un festival de cinema documental que se celebra en Tui, en Galicia, a Xisela Franco, que é cineasta e que gañou unha mención especial aquí na Mostra Mares do Fin do Mundo hai 2 anos, e a Mario Romero, que é programador e distribuidor de cine tamén, e son 3 perfis que se complementan moi ben e que estamos moi contentos de que aceptasen e que viñesen como xurado. Bueno, como xa sabemos que non tes moito tempo, pois vamos coa última pregunta, que esta foi ao verche traducir como dunha maneira moi fluida, que me pareceu moi curioso. Costache moito? Canto tempo che levou? Depende moito do interlocutor, Cando me poñen fácil, cando me deixan marxe para poder escoitar e traducir, é moito máis sinxelo, cando é un acento que entendo, pero como levo moito tempo xa traballando tamén no estranxeiro, traballo moito en inglés, entón non é especialmente complicado, simplemente hai que prestar atención e pedirle que me poña as cousas fáciles. Xa. Bueno, pois ata aquí, moitas grazas por estar con nós nestes minutos que tuveches de descanso. Moitas grazas a vos. Veña.